Bueno, boa tarde, benvidos gracias pola vosa asistencia a este tercer día das xornadas polo aniversario dos 20 anos da Comisión da Memoria Histórica. Esta charla ten o título de Lugares da Memoria da Represión na cidade da Coruña. E para tratar este tema, pois temos aquí a dous relatores que teño aquí o placer de presentar. Uno é Rubén Centeno e Eliseo Fernández. Bueno, Rubén Centeno va a impartir unha conferencia sobre o cementerio de San Amaro, chámase A cidade sepultada, a difusión do terror e as fosas franquistas en Santo Amaro. Esta investigación xa fixera unha presentación anterior en Alexandre, na Asociación Cultural Alexandre Bóveda, o pasado 2 de outubro, e agora teremos a oportunidade de escoitar, pois, novos datos e novas reflexións sobre esta investigación bueno, que iniciou Rubén a partir precisamente dun caso familiar, como ocurre moitas veces no memorialismo, precisamente polo asesinato do seu tío avó, Bernardo Hernández, que era presidente do Sindicato de Traballadores do Comercio, foi asesinado con 29 anos. E bueno, a familia sabía que fora asesinado, pero non onde estaba enterrado, no? Esta investigación levou a mirar os arquivos do cementerio de San Amaro, que debe ser unha das fosas máis importantes, numéricamente falando, de Galicia. Por outra banda, temos a Eliseo Fernández. Eliseo vai nos impartir unha conferencia que é A memoria viva da represión na Coruña. Será unha reflexión sobre a importancia da memoria nas sociedades e tamén o papel que ten os lugares da memoria. Eliseo Fernández, coñecido seguramente por todos vos, é un documentalista e un investigador que é un dos referentes en Galicia sobre precisamente o temas de memoria histórica e en temas como a historia do anarquismo, o movimento obreiro, os movimentos sociais, a época da Segunda República ou a represión da dictadura. Temas que están presentes en unha amplia bibliografía, non? Bueno, pois vamos a iniciar entonces esta terceira xornada e empezará entonces a presentación de Rubén Centeno. Ah, no, coñero, bueno, como. Bueno, boa tarde a todas e a todos e, bueno, graciñas por vir. Vamos a ver, eu que vou falar sobre o tema dos enterramentos clandestinos que hai no cemiterio de San Amaro, non? Desde hai bastante tempo, bueno, sabíase, non?, que a moitos dos fusilados e dos paseados acababan enterrados ali, non? O que até agora non existía era, digamos, unha explicación lóxica de como eran estes enterramentos, non? Houbo moita resistencia non sei por que non se sabía até agora, non? Como se facían os enterramentos, sempre houbo unha resistencia moi grande a tocar calquer cousa do cemiterio, non? Entón, bueno, desde hai aproximadamente 2 anos, estiven investigando nos arquivos municipais da Coruña fundamentalmente tres tipos de documentos: os libros de resisto, que son os libros nos que se van apuntando a xente, digamos, todos os difuntos que entran no cemiterio; os libros de traslados, que son bueno, onde se apontan os lugares de onde estaban, a onde os levan, non? Nos casos de que se traslado de cadáveres, e uns documentos que atopei tamén de traslado de cadáveres que eran inéditos, que son documentos do goberno civil que, bueno, nos revelan cousas moi inéditas, importantes, como que xente que fora represaliada, que sabíamos que estaba enterrada aí, como é, por exemplo, pois, o gobernador civil da Segunda República, Pérez Carballo, non foi enterrado nun nicho originalmente, estivo nunha fosa común, non? Entón, bueno, nestas fosas comuns está prácticamente hai unha radiografía, unha fotografía da cidade, non? Porque realmente o que houbo foi un exterminio civil, de alguna forma, non é que se asesinara a toda a populación, non? Pero houbo un exterminio, podemos dicir, civil da sociedade, porque nesas fosas comuns tamén se enterraron un montón de asociacións culturais, organizacións políticas, sindicais, bairros enteiros, é dicir, familias enteras que foron exterminadas. Non? Entón, iso supuxo para a propia sociedade un retroceso, bueno, un parón inédito, non?, na historia da Coruña, como nunca, non se vira nunca. Non? Disculpad un momentiño, a ver se me aclaro con esto. Sí, a presentación, está? Se nos ha colgado agora. Esta pantalla completa, vale. Ben, a fotografía que vedes aí é unha fotografía que está sacada do fondo documental da maleta da familia Villaverde, que está na Real Academia Galega. É unha foto moi bonita porque, bueno, vedes o campo de Marte, non? Un acto que eu creo que finais dos anos 30, non? E aí ves aos Scouts da República, que foron unhas das organizacións que foron ilegalizadas, non? Vamos a ver, o que temos no cemiterio de San Amaro, a mí me gustaría aclarar varias cousas, non? Porque xa houbo xente que empezou a dicer, Carlos o sabe, Carlos Parca, que está aí, que non eran enterramentos clandestinos, non? Dicen, xente que cuestionaba que estes enterramentos non eran clandestinos porque están de alguna maneira registrados ou documentados, non? Sen embargo, non eran de dominio público, e a proba está en que a día de hoxe non sabemos onde están a maioría dos desaparecidos, non? Entón, me gustaría explicar, primeiro, o que é un enterramento individual. É un enterramento, evidentemente, no que hai unha persoa; o que é un enterramento colectivo, que é un enterramento que se produce o mesmo día e no mesmo lugar, vale? E logo están as fosas comuns. Non? Nas fosas comuns son tamén enterramentos colectivos, pero que poden ter varios enterramentos en días diferentes. Varios enterramentos colectivos que farían unha fosa común. Non? É un pouco. Igual non me estou explicando moi ben, vou intentar explicalo, bueno, con máis calma. Vamos a ver. Primeiro, enterramento clandestino. Por que enterramento clandestino? Primeiro, porque son enterramentos que non teñen ningún tipo de identificación. É dicir, non hai unha cruz, non hai unha placa, non hai un sinal que identifique que nese lugar hai unha persoa ou varias persoas enterradas. Non? Temos que aclarar o tema de fosas comuns, non? Porque no cemiterio de San Amaro, igual que en todos os cemiterios, igual que en toda Europa, desde prácticamente até os anos 30 do século XX ou anos 40, que é un dato que, bueno, se descoñece, a maioría da xente era enterrada en terra. Por qué? Porque ter un nicho era moi caro. Entón era para unha minoría privilexiada, bueno, que tiña recursos, que podía acceder a un nicho. Entón a maioría da xente iba para a terra, non? Iba para fosas, non? Entón, temos a moita xente que, bueno, que se enterraba en terra, que son eran enterramentos ordinarios. Pero a diferencia dos enterramentos con represaliados, esta xente sí era enterrada pola familia, tiña un duelo, había unha identificación, unha cruz, algún tipo de referencia dese enterramento. No caso dos represaliados, salvo aqueles que foron enterrados en nicho, que tamén os hai, por exemplo, o caso de Alfredo Suárez Ferrín, un dos poucos que é asesinado e é enterrado nun nicho. O resto foi todo a fosas comuns, non? Ben, non sei se vistes nas noticias que se está excavando, bueno, se excavou hai pouco no cementerio do Val, en Narón, unha fosa con militares republicanos, non? E, bueno, unha foto bastante impactante porque parece ser que unha das fosas está debaixo de nichos, non? Porque sabes que, bueno, todo era terra antes e a partir dos anos 50 empezaron a construir nichos, non? Entón, se encontran con este problema, non? E ves a fotografía, aparece dúas pernas e o resto do corpo estaría debaixo dos nichos. Entón, bueno, este foi un dos impedimentos que se puxo sempre, unha das resistencias que se pon, porque no cemiterio de San Amaro tamén temos unha parte. Que non é toda, é unha parte solamente das fosas comuns que están debaixo dos nichos, non? Curiosamente, estes nichos se construíron na época franquista. E, bueno, había coñecimento de que había fosas comuns aí, claro que sí, non? Bueno, vamos a ver que pasou con este tema, porque creo que é algo bastante complicado. Vai ser complicado o tema da exhumación porque vai requerir de permisos, vai requerir tamén de que haxa unha aprobación por parte da sociedade, da xente que son os propietarios dos nichos, para que permitan que esa excavación siga adiante, non? Esta fosa que está aquí é unha fosa que se acaba de excavar tamén en Orduña, en Vizcaya, e me interesa porque ten unha distribución moi parecida a que nos vamos a encontrar nos enterramentos do cemiterio de San Amaro. Se vos fixades, hai como, non as miredes en vertical, mirades en horizontal, entón teríamos nun primeiro plano a catro corpos, que sería unha fosa, a seguinte sería outra fosa, entón así se distinguían as fosas nos cemiterios, non? Logo hai algunhas modificacións tamén nas fosas de San Amaro porque hai varios tipos. Non solamente hai unhas que teñen un corpo, senón hai varias que son múltiples, que teñen tres e até catro corpos. É dicir, a fosa sería máis profunda e irían poñendo unha persona encima de outra, vale? Bueno, este é un plano do cemiterio de San Amaro, supoño que a maioría da xente que aquí o coñece. Donde están as fosas do cemiterio de San Amaro? Bueno, están fundamentalmente no terceiro e no cuarto departamento, que eran a zona, digamos, humilde ou pobre, o máis pobre do cemiterio, non? Nos anos 30. Se vedes, aquí está o cuarto departamento, estos dos cuadrados lilas, este é o cuarto departamento, e concretamente no cuarto dereita é onde están as grandes bolsas de fosas comuns, vale? Temos alrededor de cento e pico persoas aí. No cuarto esquerda tamén temos algunhas, alrededor de 20 ou 30 persoas, e o interesante destes dous lugares é que se conservan aínda en terra. No cuarto esquerda hai algunhas tumbas, pero hai moitos espazos verdes aí, e no cuarto dereita, que sería este de aquí, a maioría é terra, non? Entón aí sería factible, bueno, isto xa non é unha cuestión que dependa de min, non, pero que dicer, aí habería poucas excusas se si realmente hai familias que ou se considera que se deben bueno, buscar os seus familiares, pois se pode facer, non? Me gustaría facer unha actuación con isto, non? Eu tamén teño un familiar que está aquí, e iso falo como familiar e falo a nivel individual, non podo falar por outras familias, non? Pero o que me parece tremendo é que a día de hoxe o único documento oficial que teñamos é un certificado de defunción que pon por hemorraxia interna, cando os nosos familiares non morreron por hemorraxia interna, foron asasinados. Entón non hai ningún documento judicial nin oficial que diga isto a día de hoxe. E temos aquí unha fosa común con 272 persoas da Coruña e súa comarca que están aí no limbo, non sei, é un pouco alucinante, non? Alucinante non, pero isto é froito evidentemente dunha historia, dun exterminio, como dixen ao principio, e dunha ditadura de 40 anos que ese exterminio posibilitou esa ditadura de 40 anos e o esquecimento que veu despois, non? Entón, bueno, vamos a centrarnos en isto. O terceiro departamento, que este de azul, vale? En este temos tamén na zona dereita, e nas súas ampliacións, que é a zona aquí, hai outra parte moi importante de fosas, vale? O problema que temos aquí agora mesmo é que hai nichos encima, pero hai pasillos tamén, entón hai un 50% do terreno ocupado por nichos e un 50% ocupado por pasillos, non? Un pouco, bueno, para que vexades a distribución de onde están as fosas comuns. No primeiro e segundo departamento de aquí, no segundo hai un moi pouquiño e no primeiro non habería nada, non? Esta é unha fotografía do cuarto departamento dereita, o que vos decía que donde hai unha parte importante das fosas. Aquí o vedes desde outra perspectiva, vale? Ves que hai como unhas tabuas de madeira. Esas tabuas, digamos, serían unha tumba, non? O que non está moi claro aínda é realmente esas tumbas si son dos represaliados ou se enterrou xente por encima, non? Eu creo que non hai, salvo algúns casos, non hai máis enterramentos por encima, eh? Non hai máis enterramentos por encima. Ben, aquí vería esa distribución das fosas no cuarto departamento. A fosa primeira, a fosa segunda, a fosa terceira serían como ringleiras e os corpos se enterrarían un ao lado de outro, vale? Que pasa? Que eran tumbas anónimas, non tiñan ningún tipo de identificación. E no libro de registro tampouco aparece a identificación, non? Pero o que sí que nos encontramos é cando hai algún traslado, aparece, e en algunhas causas militares aparece un número de sepultura. Entón, Con eses números e con algunhas tumbas que quedan que sí teñen número, podemos averiguar máis ou menos onde está cada persoa, vale? Porque temos os libros de registro e a orden en que eran enterrados. Bueno, esta é unha fotografía do cemiterio civil. No cemiterio civil tamén hai algunhas tumbas anónimas, clandestinas. Nesta en concreto non me acordo agora moi ben de quen é, non? Pero son as que no cemiterio civil son todas posteriores ao ano 40, 43, 44 e se corresponden con xente que morría no cárcere da Coruña, non? Hai varios presos que morren de enfermidades, de gangrena, de tuberculose, das feridas que tiñan bueno, das malleiras ou dos disparos que tiveran e morren na prisión. Outros son executados a garrote vil e hai un que é fusilado dentro da prisión, non? Entón hai como 10 casos que están, algúns deles están no cemiterio civil e hai algún outro no departamento cuarto esquerda. Repito, son moi fáciles estes de casos de sepulturas individuais de identificar porque teñen un número. Entón, as tumbas que temos, que funcionan tamén como testemunhos, teñen outro número, co cal podemos averiguar o lugar da terra onde estaría esa persoa, non? Aquí temos outro caso, este está xusto, bueno, esta tumba está xusto enfrente ao monumento dos mártires pola liberdade que hai no cemiterio civil, e aquí hai, vedes que hai dúas tumbas e no medio hai un recuadro onde identifico unha. Imaxinádevos, si a tumba blanca é o número 71 e a gris é o 73, a sepultura desta persoa é o número 72, co cal ten que estar no medio. Vale? Esta é unha das persoas que foi executada a garrote vil. Agora mesmo non lembro o nome, pero bueno, podemos velo despois. Ben, vou falar un momentiño do tema antes bueno, de ver quen está nas fosas, non? Vou falar dunha documentación que apareceu, que era a que vos dicía eu, que son os documentos de oficio de traslado do Goberno Civil, non? Entón atopamos uns documentos no que as familias solicitan ao Goberno Civil que se traslade os restos dos seus familiares a un nicho, non? E son documentos moi anteriores ao que se podía pensar, non? Algúns que son do mesmo ano 36, do ano 37, do ano 38. Entón é curioso que en aquela época houbera familias que podían trasladar os seus familiares a nichos e que hoxe en día non se poda facer. Por lo menos, bueno. Vou vos mostrar uns poucos, non? A maioría son de xente, bueno, pois de familias da burguesía ou xente que tiña capacidade ou que tiña un nicho para poder trasladalos, pero tamén hai casos de traslados, por exemplo, no caso dos fusilados do Portiño, hai dous ou así que son trasladados. No caso de Manuel Seoane Díaz da Silva, que é executado por, bueno, xa falaremos diso, trasladados a Cristo das Viñas. O sea que hai traslados de todo tipo, non son xente de familias pudientes, sino xente que pudo. Como pudo ser isto? Bueno, pois bueno, xente que pudo saber onde estaban, que tiña capacidade para tal, porque claro, o clima de terror que había tiña que ser tremendo, non? Este é, por exemplo, o documento de traslado a ver se o vexo aquí, de Luis Wichy, que era un debuxante, sastre, e bueno, pois se o des aí, bueno, sí, creo que a muller, a que pide o traslado, non? Bueno, pois imaxinades a humillación que supuña para estas familias tener que facer esta solicitude, moitas a súa esposa, sí. Pois logo tiñan que, ademais, facer frente aos gastos do traslado, non? E, bueno, pois, no concreto esta muller sufriu moitísimo porque, bueno, unha familia que quedou con moitos problemas económicos, ela foi a pedir débedas que debían nos Gucci e decían que eles non pagaban traidores, tivo que emigrar a Estados Unidos porque o clima aquí era insoportável para ela, non? Pero tivo valor de, creo que primeiro foi a sede de Falanxe, tivo valor de buscar o seu, bueno, o compañero, bueno, o corpo do seu marido e, bueno, conseguiu trasladalo a un nicho, non? Como hai moito, hai 32 casos de traslado documentados. Das 272 persoas que temos localizadas, só hai 32 que se trasladaron a nichos, co cal, en principio, as outras non foron trasladadas, vale? Este é o caso, o Joaquín Martín Martínez, o secretario do Concello da Coruña, que é asasinado. Vou vos poñer algún outro máis. Por exemplo, este é o Uxío Carré Aldao, que é o, bueno, Uxío Carré, que era mestre, fillo de Uxío Carré Alvarellos, outra persoa que tamén acaba nunha fosa común e que o pai solicita tamén o traslado e o conceden, non? Aquí temos a Manuel Guzmán, que era deputado en Cortes, tamén acaba nunha fosa común. Temos o caso de Francisco Pérez Carballo. Esta xente, bueno, estaba no goberno civil resistindo, pois os executan, e en esta fosa concreta, si, bueno, pois estas autoridades máis ou menos foron trasladadas. Temos aquí o caso de, vamos a ver, de Antonio Fernández Pita, alcalde de Sada, que trasladou tamén a Sada. E isto que vos vou enseñar agora é unha cousa moi curiosa que descubrimos, unha pequena anécdota, non? Bueno, os primeiros mortos que hai que entran nas fosas son os que morren, bueno, cando son os primeiros días do golpe, non? O cemiteiro naquela estaba pechado, isto apareceu na prensa, non? O cemiteiro estaba pechado, entón sae na prensa un anuncio en na que se obriga, se militariza de alguma maneira, porque se militariza absolutamente toda a administración, entón se militariza e se obriga aos sepultureiros a abrir o cemiteiro para que enterren os cadáveres que se estaban acumulando, porque o cemiteiro estaba pechado porque había unha folga xeral que se convocara o día do golpe de Estado e por iso estaba pechado o cemiteiro. Entón obríganos a ir. Hai que comentar outra cousa: moitos dos sepultureiros e dos enterradores, algúns foron asesinados e a maioría foron purgados, como boa parte da administración local. Bueno, pois unha das persoas que cae, as primeiras que morre, é unha muller que se chama Antonia Blas, que acaba nunha fosa común. A familia consegue que se traslade a un nicho, non a un nicho, a un cinceiro. Entón hai un lugar onde hai uns cinceiros dos anos finais dos anos, bueno, mediados finais dos anos 30, que teñen un número, aparece este o número 89, aí pon Blanco Amor, que non sei como puxo, pero vedes que a tumba prácticamente non ten nome, é unha persoa, unha das primeiras mulleres que morre asesinada polo franquismo, e aí está, que ninguén sabe nin que está, nin quen é, porque posiblemente se perdeu a memoria familiar ou non ten máis familia, e aí quedou ese cinceiro sin ningún tipo de identificación, non? Pero está aí, temos o documento de traslado do número 80, o cinceiro número 89. Bueno, isto é un par de cuños que, bueno, que como curiosidade, non? Aí temos a Sociedade de Albaneses e de Axudantes bueno, da CNT, non? Ver que todas isto forma parte dunha cultura que desapareceu, que, bueno, que foi exterminada de alguma maneira tamén, non? É dicir, vos contas que a forza, bueno, xa falará Eliseo tamén, que a forza que tiña o movimento anarquista na Coruña e o movimento obreiro, que foi de alguma maneira digamos, o que logrou crear unha resistencia civil que durou até moitísimo tempo máis alá do 36, non? Bueno, este é o cuño da Sociedade de Empleados e Obreros Municipais da Coruña, que este concretamente era da Federación Local Obreira da CNT, saqueino dun libro de contas que está no Goberno Civil, que é impresionante, non? Porque o libro de contas o abres, o libro de contas ordinario, non? Que te poñían, por exemplo, pois tantos exemplares do periódico Solidaridade, que era o periódico da CNT, para os afiliados, non? Tanto para o alquiler do local, tanto para a caixa de comité pro presos, porque había presos das folgas anteriores. Non? Bueno, o libro, vas pasando as páxinas, chega ao ano 36, o xullo do 36, e as páxinas seguintes están en blanco. E ese libro de contas acaba cos documentos de orden público. O secretario do Concello, foi, digo, do sindicato foi asesinado tamén. Non? Bueno, aí aquí tedes, bueno, unha fotografía pois dunha manifestación obreira que hai pola Mariña, diante da Casa Paredes. Esta é a fábrica de hidrocarburos de Brens, que era unha fábrica propiedade de Pepe Miñones, que tamén foi asesinado. Poño a fotografía de Pepe Miñones, non está na fosa, pero a poño porque é unha das persoas que foi asesinada e está en nicho, foi enterrado directamente en nicho como Alfredo Suárez Ferrín, non? Pero os que sí acabaron en fosa foron os traballadores da fábrica de carburos, ao redor de, non sei se son 15, que, bueno, un pouco tamén o día do golpe de Estado se puseron en folga, fixeron unha manifestación en Cee e están todos na fosa común da Coruña, eh? Son xente de Cee, de Corcubión, e hai unha familia que dirixoa de Churrío, a parroquia de Churrío, que son os López Acea, que son tres fillos e un pai. Están todos na mesma fosa común. Bueno, aquí temos a Alejandro Palacios e a María Seija. Alejandro Palacios é un panadeiro tamén que, bueno, está tamén nas fosas comuns. Vou a poñer algunhas fotos, non moitas, pero un pouco quero que vexades un pouco tamén cal é o perfil, non, da xente que está nas fosas comuns da Coruña. Un perfil moi diverso, pero hai un perfil moi mayoritario que é sobre todo xente moi nova e xente dos bairros da Coruña. Eh? Este, creo que é Luis Vázquez López, creo que era militante da FAI, editor, bueno, editor, redactor de Brazo e Cerebro, un periódico anarquista, que cae na rúa, bueno, deteñen na rúa da Torre e o matan. Este, bueno, poño así fotos un pouco que son un pouco as menos coñecidas, non?, para que me vexades tamén que había outra xente. Este é Franz García García, un dos irmáns da Lejía. Este Jaurés, Jogué García García, co irmán pequeno que o deteñen con 17 anos, como era menor de edad non o matan, o meten no cárcere, pero cando ten 18 anos xa lle aplican a lei de fugas e o matan. Tamén están nas fosas comuns. Este Manuel Seoane, do que vos falaba antes, que era un rapaz da Silva, logo, bueno, falaremos un pouco disto, non? Pero un pouco para que vexades o perfil de xente que hai. Non sei, isto se quedou medio colgado, vamos a ver. Bueno, o que vou facer agora, vamos a ver quen está nas fosas comuns, non? Como é un listado moi longo de xente, e tampouco é cuestión de, me vou a parar nunha serie de grupos de persoas, non? Vamos a ir pasando a lista pouco a pouco. Logo, se en algún momento alguén ten interese por preguntar por algunha persoa concreta, pois o podemos ver, non? Vamos a ver o listado que fixe, o fixe organizado de forma cronolóxica, non? Empezando coas primeiras ingresos nas fosas, que son o 22-23 de xullo, e dai vamos a ver enterros que hai enterros ata o ano 49. Pero os fundamentais, os máis grandes, son hasta mediados, finais do ano 37, vale? Bueno, un pouco que vos decía antes, non? Localizamos unha maioría de 272 persoas, a maioría veciñas da Coruña, algúns de outros lugares da comarca, como Cambre, Culleredo, Oleiro, Sada, Arteixo, veciños de Cee, de Vimianzo, de Carballo, de Corcubión, de Ferrol, de Compostela de Lugo. Hai xente de todos lados, maioritariamente son da Coruña, algúns de Asturias, non? E é importante decir que non son todos a xente que mataron, porque temos un número aproximado de 600 persoas na comarca, non? Co cal nos falta máis da metade por localizar. Entón, esta outra xente ten que estar en outros cemiterios, vale? Posiblemente en Oleiros, en Sada, en Cambre, ten que haber ou en Oleiros ou, bueno, ou nos cemiterios ou en fosas que non sabemos aínda moi ben onde están, non? Pero é un traballo que está por facer, non? Entón, bueno, temos estos 28 enterramentos individuais que vos decía, 46 colectivos repartidos en 37 fosas comuns, non? Son tanto paseados como fusilados no campo da Rata. Os que fusilaban no campo da Rata, a maioría están nas fosas, pero logo tamén temos grupos de paseados, aínda que non están todos os paseados, non? Ben, o que saiu un pouco, algunhas novidades que, bueno, que a mí me alegraron foi que, por exemplo, gracias a un traballo de Eliseo que fixo sobre a fuga do Portiño, que está na nosa terra, coordenou un libro, bueno, un dos traballos que está nese libro del, fala de uns afogados, que aparte digamos, dos que fusilaron na fuga do Portiño, hai como tres ou catro persoas que afogaron, non? Entón, el dá uns datos moi interesantes porque fala de que aparecen, a data na que aparecen eses corpos, non? Pois un concreto que é 1 de abril. Entón, se vamos aos libros de rexistro do cemiterio de San Amaro, xusto coincide a data posterior, ou 2 días despois, noutro caso, que entran primeiro dous corpos sen identificar e logo un corpo sen identificar, non? Entón podemos saber, pois, que, por exemplo, quen son, non? Logo aparecen tamén casos de algún nome novo que non tiñamos registrado, non? Ou que non aparecen nos registros de nomes e voces, non? Entón, claro, isto se vai actualizado, non? Dice, canta máis documentación vai aparecendo, posiblemente pois vayan aparecendo máis casos, etc., non? Bueno, vamos a ver. Como vos decía, o primeiro gran número, o primeiro grupo tan máis así que entra grande é a partir do 22 de xullo, enterran a dúas persoas e o 23 é cando enterran a 20 e tantas persoas, non? Vedes aí 23 de xullo 36, 22, os primeiros que entraron son Fernando Lago Portela, que é unha das persoas que non, é unha, a mes, non aparecía nos. Nas listaxes de nomes ou voces de represaliados que sabemos até o momento que o eran, non? Este é un tipo que era das Irmandades da Fala, pois aparece, é un dos primeiros que entra nas fosas, xunto con Antonia Blas, esta muller que vos decía que aparece nese cinceiro, non? E logo temos un grupo moi grande, moi importante, de 27 persoas, e hai como sete cadáveres que están sen identificar, non? O que pasa que aparece, bueno, a través dun blog de Memoria Libertaria, que non sei que o leva, pero hai tamén, bueno, falan dunha noticia que recolle do Ideal Gallego e que esa noticia recolle os nomes dunha serie de persoas que non figuran no libro de Rexistro, non? Entón, digo que poden ser, porque tampouco o podo comentar, pero bueno, logo isto se vai a publicar e pondremos as persoas que pensamos que poden ser, non? Vamos a ver, a partir de aquí, isto vai a ser unha sangría continua todas as semanas. Imaginade o clima de terror que se iba creando na cidade, porque isto a xente o sabía, sabía o que estaba pasando. É dicir, a xente que a levaban da casa, a xente que a detiñan, mortos todas as semanas, os disparos que soían, comentaba coa veciña, que xa, bueno, o neto dunha veciña, que os disparos se oían na rúa Montroi, do Campo da Rata, non? Dos fusilamentos. Non? Vedes, por exemplo, o 24 de xullo. Ah, bueno, ahora outra cosa que vos quería comentar, non? Vamos a ver como se organizan os fusilamentos ou os grupos de paseados, como se van enterrando en fosas e cando agrupamos todo isto, porque nos libros de registro non se ve moi ben, non? É unha cousa moi complexa, porque primeiro enterran uns nun lado, logo noutros. Entón, logo, cando agrupas por departamentos, te das conta que hai unha tendencia a enterrar os roxos aparte da xente que morría de forma ordinaria, non? Por exemplo, imaginade que entre o 25 e o 26 de xullo morría xente, pois, de morte ordinaria, eran enterrados noutra parte do cementerio. Entón se mantiña unha zona que estaba destinada precisamente para os represaliados, non? Isto logo cambia un pouco porque logo se empeza a mezclar no 37, é dicir, non son, pero sí que se advirte unha tendencia moi importante case a esas zonas de roxos, o sea, a proba está no que hai no cuarto dereito, no departamento cuarto dereita e en este departamento terceiro esquerda, non? Fosa número 12, aí temos a Manuel Quesada del Pino, Francisco Pérez Carballo, Gonzalo Tejero Langarita, que, bueno, está o gobernador civil da Segunda República, os outros son, bueno, capitán da Guardia de Asalto, outro bando militar fiel á República, que son executados, non? Entón, a partir de aquí, bueno, pois empeza a ver, non me vou a parar así, me vou a parar en algúns grupos, non? Fosa número 12, departamento terceiro esquerda, vedes que o 26 de xullo, o 29 de xullo, o 26 de xullo, executan a dúas persoas que son enterradas na fosa número 12 e o 29 na mesma fosa son enterrados Bebel, Franz, os irmáns de Lejía, e o Cristo de Bioño, Enrique Moscoso, que está na mesma causa xusto con Jaurés. O Jaurés o executan, o pasea, bueno, lle aplican a lei de fugas noutro momento, pero ves que está na mesma fosa e son distintos días, non? Entón, isto é o que vos comentaba antes, que entre o 27 e o 29, o sea, 27 e 28 de xuño, a xente que morría era enterrada en outros lugares. Entón, estas zonas quedaban para, repito, para os roxos, non? Bueno, vamos a seguir baixando por aquí, vamos a seguir, aí. Bueno, este grupo que sí me interesaba comentalo, non? Un pouco para que vexamos, porque logo eu vos invito a que bueno, cando apareza, cando se publique o listado, que investiguedes quen é cada persoa, cada grupo de persoas, entón comprenderemos todo moito mellor, non? 9 de agosto hai varias persoas que aparece un que representa 50 anos: Francisco Bayón, Cipriano Albitalón, José Quintas, Julio Sabio San Martín, Venancio Seoane García. Estos eran líderes de diferentes sectores bueno, do movimento obreiro da Coruña, donde se mantiña aínda, fixadevos, agosto 36 aínda se mantiña a folga contra o golpe de Estado, aínda se mantiña, entón esta xente, pois, a colleron e a mataron, non? Para, bueno, como foi todo un proceso que estaba moi pensado. É dicir, non, aquí non se colla a ninguén ao azar, non. Isto foi digamos, unha execución dun plan sistemático e moi ben pensado bueno, para aterrorizar a población, para desarticulala totalmente, non? A pesar diso, na Coruña houve un movimento civil que resistiu moitísimo tempo, até ben entrado o ano, bueno, os 38, non sei se. Bueno, vedes que siguen os grupos. Hai algúns grupos de paseados, grupos de executados. Hai algúns que aparecen sen identificar e que logo son identificados. Mirade que cousa máis curiosa, aparecen unha persoa, un home sen identificar, foto número 1, e logo identificado como Antonio Bueno, neste caso Antonio Prenas, outros identificado como José Boedo. José Boedo era o pai de Pucho Boedo. Estas fotos non apareceron por ningún lado. Eu as estive buscando e non aparecen, non? Pero logo que debía ser tamén tremendo era como chegaban os corpos, en moitos casos ao cemiterio, non? Destrozados en moitos casos, non? Pois tanto polos maltratos, polas torturas, polos disparos, etcétera, etcétera. Bueno, aquí, por exemplo, unha das fosas que podemos identificar en esta, na que está Luis Huichi, e había solo identificada unha persoa nos libros de rexistro, que é José César, non? Entón, que facemos? Pois vamos a ver que lle pasou a José César. Bueno, pois o pasearon con estas personas. Entón, esas dúas personas que non tiñamos identificadas teñen que ser as que están aí con el, non? En este caso, Luis Huichi, que logo o recoñece a familia e o traslada, e Ricardo Prenas. Bueno, seguimos agosto, 31 de agosto. Aí temos a Ramón Maseda, Ramón Maseda, líder socialista, Joaquín Martín Martínez, secretario do Concello, Francisco Mazariegos, Francisco Prego Campos, Manuel Guzmán. Logo hai varios grupos que son paseados, que por exemplo, hai un grupo de Cambre, que son paseados en Cambre e son enterrados aquí. Non sabemos moi ben por qué, pero non sabemos, pero bueno, están aí, non? Este outro grupo, o que encabeza Manuel Seoane Díaz, é un grupo de soldados que executan no cuartel da Atocha, non? Pero en realidad eran moitos deles, ou moitos non, prácticamente todos, eran militantes anarquistas, das Xuventudes Libertarias, da FAI, non? Que tiñan un plan de sublevación dentro do cuartel, non? Fixadvos que estamos falando do outubro do 30, 24 de outubro do 36, non? E esta xente, pois, trataba de rebelarse contra os mandos franquistas. Bueno, os descubren e os executan a todos. Na fosa común, ademais, aparece, se fala normalmente de 8 soldados fusilados, pero na fosa común hai 13, non? Entón, posiblemente era xente que estaba encausada xa e que a fusila e a meten na fosa o mesmo día. Bueno, aquí temos os da fábrica de Brens que vos comentaba, da fábrica de carburos de José Miñones, e isto é bueno, unha das cousas que vos quería comentar. Se vos fixades, hai un número á esquerda, que eso non vos lo comentei antes, que acompaña o nome. Ese é o número de orden que hai no rexistro do cementerio, vale? Entón, un pouco para explicarlo moi rapidamente, o primeiro día do ano, o sea, 1 de xaneiro de, imaginaos, de 2024, o primeiro cadáver que entra no cemiterio está registrado co número 1, o seguinte o número 2, o seguinte o número 3, e o 31 de decembro, pois imaginaos, o 1340, e o seguinte ano se empeza outra vez no número 1. Entón, o que nos permite o número de orde, bueno, buscar, ver como se... Porque cada número de orde é unha sepultura individual, vale? Pero neste caso, se vos fixades, temos a 3 ou a 4, a 3 con un mismo número de orde. 1282 hai tres persoas, 1283 hai tres persoas, ou 4, se vos fixades, o 4 e o 5 tamén. Que quere dicer isto? Que non están enterrados en sepulturas individuais, senón que son sepulturas múltiples, están un encima de outro, até tres ou catro persoas no espacio que sería para unha, non? Aí tedes ao irmán pequeno Jaurés Araquistán García García, o irmán pequeno de Bebel e de, bueno, os da Lejía, Leopoldo Taboada de Alvareros, José María Iris Carro, que era un librero de aquí de San Nicolás, que estas persoas estaban en prisión, os queren trasladar a creo que esta prisión de Navarra, non me acordo cal era, a San Cristóbal, e, bueno, coa excusa de que os trasladan a San Cristóbal, os saca a Guardia Civil e os asesina directamente na zona da Torre de Hércules aplicándolles a lei de fugas, non? Que sabes que, bueno, lles disparan pola espalda ou tal. A Guardia Civil aparece en todos lados, moitas veces, non sei como é tremendo, eh? É tremendo. A Guardia Civil aquí debeu ser impresionante. Bueno, vamos a ir, porque a verdade é que se non me lío moito cos nomes, vamos a seguir aí, vou a simplemente a falar deste enterramento que é un dos máis grandes que hai, é o do 11 de xullo de 1937. É a fosa común que hai máis grande que temos, con 20 persoas, vale? Quen está nesta fosa? Bueno, nesta fosa está xente que cae no asalto a Casa das Atochas, que eso supoño que falará logo Eliseo, que é ás 2 da mañán, vale? Entón aí matan a varias persoas, pero eso é sobre as 2, entre as 9 da noite e 2 da mañán, pero ás 6 da mañán, sacan do cárcere a todo un grupo que estaba organizando unha fuxida, creo que era coas Sisargas da Dársena, que a fuga de Luis Rufilanchas, que era un deputado madrileño que estaba de vacacións en Galicia e lle coe o golpe, deputado socialista, refúxase en Galicia coa axuda fundamentalmente de grupos anarquistas que o esconden. El refúxase tamén na casa de Manuel Fernández López, que é un médico galeguista da pasaxe. Temos a Xenaro Ruano, que era un dramaturgo galego, que tamén está implicado nesta fuga, non? Hai moitos sindicalistas, sobre todo do sector dos tranvías, que eran da CNT. Bueno, un grupo moi heteroxéneo que trataba de preparar esa fuga. Bueno, esta xente sacan ás 4 horas de que ocorre a matanza das Atochas, fixados a crueldade, e os executan a todos. Están todos na mesma fosa. Desde Luis Rufilanchas hasta un teórico anarquista que morre, Furnerakis, que o matan tamén no asalto a Casa das Atochas, mulleres como María Otero, como Alicia Dorado. Bueno, isto vos comentará despois seguramente Eliseo, pero é unha das fosas máis grandes que hai, non? E é tremendo, porque aquí parece que a represión, bueno, pues pode ser a principios do 36, pero aquí se endurece dunha forma tremenda. Entón, a partir do 11 de xullo, coa caída esta das Atochas, bueno, pues parece que empeza a caer en cadena todas unha serie de militantes de redes clandestinas que había, sobre todo da CNT, da FAI, e entran nas fosas nas seguintes semanas alrededor de 50 personas. Tremendo isto, eh? Bueno, aquí temos, por exemplo, a José González González, o irmán de Joaquín, bueno, está José Torres, Alejandro Basilio Palacios, Luis Cheda, toda esta xente cae a partir bueno, do 11 de xullo, non? Antonio Torres, o fillo de José Torres, ou non sei se ao revés, o fillo é o fillo. Antonio Torres, me parece. É o fillo, vale. Xa vos digo que hai moitos casos de familias que foron prácticamente exterminadas. Bueno, xa nos queda pouquiño, vou intentar acelerar un pouco. Sí, non? Espera, isto non sei por qué. Aí tedes a José Antonio Buedo Núñez, o irmán de Pucho Buedo tamén. Aquí temos outro grupo que 9 de outubro 37, que son os fusilados do Portiño, vale? Que non son todos os mortos do Portiño, porque xa vos digo que temos a estes afogados e logo hai outro, Manuel Parga Suárez, que acaba na prisión da Coruña, o deteñen, acaba na prisión e morre ali e está nunha sepultura individual anónima, vale? César Navarrete Cortina, por exemplo, era funcionario do Concello, fotógrafo, primeiro o purgan, o expulsan da administración pública e logo o pasean. Bueno, según os grupos e tal, estos dura aproximadamente hasta o final 37, 37, e logo a partir de aí xa, digamos, estas grandes matanzas, estes grandes paseos finalizan un pouco, polo menos aquí, e o que nos vamos a encontrar é un goteo a partir de agora de xente que é asesinada en prisión por garrote vil ou xente que morre na prisión. Non? Estes enterramentos individuais que aparecen aquí do 38, que están no departamento terceiro esquerda algúns, outros están no cemiterio civil, son deste tipo de persoas. Estos que vos digo vedes ano 42, xa son casi os últimos, ano 46, ano 48, ano 49, son da guerrilla, vale? Son da guerrilla, do PC, aínda que moitos destes militantes, si buscamos un pouco a historia, villen tamén do movimento libertario, e logo, digamos, acaban ingresando na guerrilla, non? E vemos que xa o enterramento anónimo que hai clandestino é o 29 de xullo do 49, non? Bueno, con isto finalizo e nada, dicir simplemente que bueno, tratar un pouco de que isto se socialice, non? Que a xente saiba que temos estas fosas comuns aquí na Coruña, que posiblemente é a fosa máis grande de toda Galiza, e o importantísimo é que podamos transmitirlle isto a xente máis nova, non? Porque realmente esta xeración, se nos damos conta, de xente moi nova, de 22, 23, 24 anos, Entón, que sexamos capaces entre todos e todas de transmitirlle ás xeracións que veñen isto, non? E recuperar de alguma maneira esa Coruña que tamén, esa cultura, esa tradición, que non eran simplemente víctimas, non? Sino que foron a mí non me gusta o tema a verdade da palabra víctima non me gusta. Eran persoas que resistiron o golpe de Estado, loitaron pola liberdade, loitaron por uns ideais e o fixeron ademais, bueno, pues até as últimas consecuencias, non? Bueno, moitas gracias. Ben, boa tarde, moitas grazas a todas e a todos por asistir ao acto e, naturalmente, moitas grazas á Comisión por convidarme e tamén por todo o traballo que leva feito en toda a súa trayectoria, que en parte eu teño compartido con eles en moitísimas actividades. E aproveito tamén para felicitar e darlle os parabéns a Rubén por un traballo que dá un paso máis aínda no que é a investigación de todo este tema que é o da represión franquista, e un tema que ten moitas incógnitas aínda, pero creo que entre todos e o traballo colectivo é moi importante para ir descubrindo cosas novas, para ir desvendando cousas que están agachadas e para seguir traballando, non? A memoria, eu creo que é algo importantísimo. Eu creo que a falta de memoria nunha persoa, por exemplo, pois pode levar ás persoas que teñen Alzheimer a vivir unha vida baleira completamente, sin ningunha perspectiva do pasado, nin do futuro, nin do momento. Gozando de plena saúde física, pois mentalmente están disminuídos. Pero tamén unha sociedade tamén pode vivir un problema de falta de memoria, de non recoñecerse no seu pasado, de non saber o seu presente como está vivindo, ni saber como mirar para o futuro. Por eso a memoria é importante, non? Recuperar esa memoria, ter conta dela, porque esa memoria, digamos que é o que nos sirve para seguir camiñando, para facelo, tendo en conta tamén, sobre todo, a nosa historia pasada. Parece, a veces, a mí dame moita vergoña que haxa escoitar a xente de aquí, por exemplo, falar do tema da emigración, e falando, como se falou durante moitísimos anos, casi que diría que séculos, dos galegos que iban a outros lados emigrados, os galegos que estaban en Lisboa, ou en Estados Unidos, ou en Cuba, ou en Argentina. Todo o que se dixo deles, agora está dicindo algunha xente dos emigrantes que veñen aquí. É unha falta de memoria, unha falta de comprensión, unha falta de perspectiva, porque tamén no futuro podemos vernos outra vez nunha situación parecida que viviron os nosos antepasados, non? Esta fotografía, por exemplo, vou poñer así 4 ou 5, bueno, 10 ou 12 fotografías, é unha fotografía da Coruña do ano 36, cando se produce o golpe militar en xullo 36, pois hai toda unha xente que sae á rúa. Creo que nesta foto está José Antonio Boedo Núñez, porque algunha xente o ten comentado, e é unha manifestación que se fai despois do mitin da Praza de Touros, o propio 20 de xullo, dirixíndose ao goberno civil para intentar facer resistencia ao golpe militar. A memoria o que ten é que nos fala da represión e nos fala do que pasou, de todo o que aconteceu con toda esta xente, o que comenta Rubén, como foron asasinados, enterrados clandestinamente, agachados para as súas familias, pero eu creo que tamén a memoria, eu por eso lle puxen o título ao meu apartado como Memoria Viva, eu creo que tamén esa memoria é a memoria de toda aquela xente, digamos, buscaba, quería, representaba, e da sociedade viva, dinámica, rebelde, reivindicativa que había na Coruña no ano 36. Eu sempre digo, fago unha veces a reflexión, non? De como, por exemplo, o caso de Hildegard Rodríguez, esa muller que foi asesinada pola súa nai no ano 33, cando tiña 18 anos e tiña publicado máis de 15 libros sobre o tema da reforma sexual. E, pois os libros dela foron reeditados no ano 70 e pico, e foron reeditados porque aínda o que se decía neses libros tiña validez, porque había moita xente que non sabía de temas de anticoncepción, de sexualidade, porque eran cousas que estiveran agachadas durante todo o franquismo. Eso o que eu creo que nos, digamos, nos fala de como un pouco é necesario retomar aquela cultura reivindicativa, aquela cultura global que había nos anos da Segunda República. Eu creo que tamén agora que dentro de pouco vai ser xa case o aniversario, reivindicar en positivo o que foi a República, pero tamén os tempos anteriores, como un período de extrema vitalidade, de variedade, de pluralidade total, hasta con dereitas que tamén chegaron ao poder. E iso é algo que creo que temos que lembrar, non? E a veces tamén hai que recoller aquela reflexión de Malcolm X que decía que hai que evitar que os medios nos enganen e que nos fagan amar ao opresor e despreciar ao oprimido. Tamén iso é algo que temos que ter en conta e para o que nos sirve a memoria. A conta deso, pois, por exemplo, teño este recorte da Voz de Galicia do ano 1936, no que fai un chamamento claramente antisemita a recoller cartos para un golpe militar e con ese, digamos, mensaxe: "Es un judío que non dá cartos para o golpe militar". A memoria non é... Eu creo que eu teño, digamos, vivido moitas experiencias de memoria e non me parece que a xente que este preocupada por eses temas, sobre todo desde un punto de vista familiar, queira ningún tipo de venganza ou queira... Sí que queren xustiza, é algo que dificilmente será alcanzable xa, pero queren conseguir algún tipo de reparación, aínda que sexa a nivel moral, non? Eu coñecín a xente que estivo no cárcere nos anos da dictadura e que decía: "Cando chegou a transición, nos deron 1 millón de pesetas polo tempo que estivéramos no cárcere, pero ni nos fixeron un acto de recoñecemento". E dicían: "Eu tería preferido un acto de recoñecemento e non eses cartos que nos deron para pecharnos a boca". Pois un pouco tamén o sentido da memoria é esa, de pechar feridas, a de, digamos, continuar avanzando, pero tendo en conta sempre a memoria do noso pasado. Unha memoria histórica porque cando a memoria deixa xa de ser memoria, cando xa estás nos papeles, cando xa é algo se convirte xa máis ben en historia e xa é algo que, digamos, fica un pouco recollido para todo o mundo e está aí presente. Non é a memoria particular de cada un, ningún dun pequeno grupo, senón a memoria colectiva que é a historia. En parte oposta a esa memoria banal, que pois, o dos green jackets ou cousas esas que se fan aquí, que, bueno, pois teñen unha relevancia, digamos, a nivel mediático, pero que a outros niveis non nos ensinan nada, non nos valen para prácticamente nada, e non, eu creo que son pouco interesantes. O que nos axuda a memoria é a coñecérmonos e a recoñecérmonos. Recoñecérmonos na parte da historia na que nos queremos colocar, en onde queremos ese estar, non? A memoria é unha tarefa colectiva, como decía a conta do traballo de Rubén, entre todos ao final vamos sacando, tirando do fío, non? Eu lembro os libros aqueles de Carlos Fernández sobre o alzamento do 36 na Coruña, en Galicia, que viñan listas de represaliados, a veces viñan polo alcume, a veces viñan os nomes, pero xa foi un avance, xa había listas, xa se falaba daquel tema, e pouco a pouco pois, apareceu tamén Luis Lamela, que investigou en fontes da policía, as causas judiciais, sacou as súas listaxes, despois o proxecto Nomes e Voces tamén traballou moito no asunto, houbo despois algúns que aportamos cousas que tiñamos, moitísimos historiadores. Hai un libro digamos, promovido pola Comisión da Recuperación de Memoria Histórica da Coruña con unha listaxe dos asasinados no 36 na Coruña, e ao final dese traballo pouco a pouco vai dando os froitos a hora de completar os nomes, de dar todos os nomes, porque aínda que seguramente sexa imposible, pois ao final a idea é chegar ao máis adiante posible. Houbo erros en todos os traballos e incluso hai por aí algún blog de xente que se regocixa nos erros que se cometeron, non? Pero forma parte do traballo do historiador, el avanzar, rectificar os erros e ir completando todos os datos. Eu creo que eso, digamos, que non se dá conta diso, de que eso é un traballo complexo, que no que poden existir erros, pois non, é que non sabe o que é o traballo de historiador. Entón, sí que esta foto, por exemplo, que teño posta aquí, é unha foto de un lugar de represión, a Dársena da Coruña, e a queima dos libros no ano 36. Un lugar, digamos, tamén onde, pois, os libros tamén foron víctimas da represión militar do franquismo, non? E como os falanxistas, pois, saudando o brazo en alto, tamén se recrean na destrucción da palabra escrita, que seguiu a destrucción das persoas. Hai tempo publicouse este libro que coordinou Emilio Grandío, que é sobre lugares de memoria, pasado arrencado, lugares de memoria democrática en Galicia. Nel eu publiquei un traballo sobre a fosa do Acebo e o caso do comandante Moreno, que se cadra o mellor tedes escoitado falar. Era un coruñés, militante da CNT, que foi a Asturias, foi comandante de milicias no batallón Galicia, e cando caeu Asturias, viñan voltando para Coruña, foron interceptados no Porto do Acebo, en Fonsagrada, e foron asasinados. Quedou un romance na memoria que se cantaba naquela zona e que se lembra aínda e, bueno, deu todo lugar a toda unha, digamos, a unha mitoloxía popular sobre este comandante e sobre o grupo de xente que viña, non? Neste libro o que se quere facer é recoller toda unha serie de lugares de memoria democrática, lugares onde ou ben se fixeron actos de represión, pero tamén actos afirmativos de actividades da guerrilla significativa ou lugares, cárceles onde a xente estivo presa. E eu, cando fixen ese traballo, que a miña parte, digamos, deste libro, pois unha das ideas era a de como, e focalizando o caso deste do Acebo, un lugar de represión como era aquel, era un lugar onde se consumían as vidas, se mataba xente, se enterraban clandestinamente, se tiraron unha parte de Asturias, que non se ni siquiera os mataron en Galicia, os levaron a Asturias para deixalos ali como quen, aí vos queda eso. Entón, eses lugares que eran como buratos negros onde todo desaparecía, porque desaparecían os homes, pero desaparecía a súa memoria, as familias de aquí non sabían xa deles, desaparecía tamén todas as ideas que eles representaban. Pois o que fai o proceso de recuperación de lugares da memoria é o proceso inverso. É o de recuperar a historia de cada unha desas persoas na medida do posible e en parte se recupera a súa vida, se conforta as súas familias, se comparte toda unha investigación sobre o asunto, se comparten memorias que son distintas, memorias que son memorias familiares, memorias que son memorias de militantes, digamos, das persoas que compartían ideoloxía coas persoas asasinadas, se comparte tamén a memoria do historiador científico, en teoría aséptico, que realmente non existe, pero todo iso, pois, ao final, conflúe en que o lugar de memoria, que foi lugar de represión, se convirte en un lugar xenerador de historia, e un lugar, en parte tamén porque hai unha xente que quere saber iso. Ali no Acebo a xente quería saber que pasara ali. Aquí hai moitas veces que cando se ten dito nas familias: "De eso non se pode falar, non mires, non sabemos o que pasou co avó, non sabemos a historia da avoa". Todas esas portas pechadas tamén xeran unha curiosidade e que a xente queira averiguar que foi o que pasou co avó ou a avoa, que foi deso que non se pode falar. Os lugares da memoria durante moito tempo foron como cicatrices no territorio, lugares onde había como unha lenda negra, non? Ali ese é un lugar onde houbo mortos, aí nas curvas da Castellana, en a zona de Betanzos, en Aranga, eses lugares de represión que tiñan unha fama mala, pero que eran tamén como un aviso a navegantes, non? Ao final eran unha ameaza latente para toda a xente, tanto para o pobo en xeral como especialmente para a xente que fora disidente co réximen e que se lle estaba dicindo continuamente que eso tamén podía pasarlles a eles. Porque ao final o que se produciu despois do golpe militar do ano 36 aquí foi un réxime de terrorismo. A palabra terrorismo foi unha palabra que apareceu na Revolución Francesa e definía, digamos, na época de Robespierre, o chamado goberno polo terror. É que se goberna imprimindo o terror en toda a poboación, imprimindo a poboación tanto nos disidentes como no resto da xente que, digamos, pois poida ter algún día algunha vontade de opoñerse de calquera xeito ao réxime. Entón, ese réxime terrorista o que fixo foi imprimir unha violencia que foi fortísima, especialmente nos 4 ou 5 primeiros meses do golpe militar, que despois se foi graduando, e aí está o tema da Garda Civil que comentou Rubén. Eu creo que é interesante, porque a Garda Civil é a que está levando sobre todo o tema dos paseos. Tense falado moito da represión irregular e da Falanxe, pero a Falanxe non actuaba normalmente, podía pasar algunha vez, non actuaba sin un control por parte da Garda Civil, porque a Garda Civil era, digamos, a parte do Estado que levaba adiante esa represión. Moitas veces, aquí hai nomes coñecidos, Pellicer, Blanco, outro que se chamaba Bárbaro Gómez, en Ferrol tamén, o Vitoriano Suances, que era un auténtico criminal, Florentino González Vallés, que foi gobernador civil da Coruña, o que implantou o saúdo brazo en alto na provincia, que foi tamén outro criminal. E eles eran os gardas civis e eles eran, digamos, os que en certa medida estaban controlando o que era a represión paralegal. A represión legal a levaban os xuizos militares, pero non foi toda a represión legal, sino que moita foi paralegal, o sea, foi levada adiante polo Estado a través deses corpos parapoliciais, Falanxe e outras milicias, pero sempre baixo a estricta observancia da Garda Civil. En todo caso, eu creo que para o que é a cidade da Coruña é importante lembrar lugares importantes da cidade e relevantes no que ten que ver coa memoria desta cidade. Hai lugares que sobreviviron ao franquismo, como foi, por exemplo, no cementerio da Coruña está o monumento aos sucesos de 1901. E tamén estivo un monumento que desapareceu, pero desapareceu en democracia, que foi a Casa Sindical da Coruña. Unha casa sindical que aparece nunha fotografía publicada no periódico Solidaridade Obrera, que foi construída peso a peso cos cartos dos obreiros da cidade da Coruña afiliados á CNT e que foi construída tamén coas súas propias mans. Esa casa, que foi usurpada polo franquismo e foi a casa sindical do sindicato vertical, chegou a época da transición, foi pasada a patrimonio sindical e finalmente desapareceu. Tamén hai lugares en risco de desaparición, como o propio barrio da Silva, como desapareceu xa tamén o barrio de Bioño, que son lugares de memoria importantes, non? Polo Cristo de Bioño, pero tamén por ese José Moreno, que tamén era de Bioño, ou, por exemplo, por outra xente moi destacada daquela zona que tivo unha militancia moi destacada. E hai lugares que foron recuperados, non? Eu vou falar un pouco agora de algúns lugares que xa foron, digamos, recollidos por traballos de investigación, por actividades reivindicativas, especialmente da Comisión de Recuperación de Memoria Histórica da Coruña, pero tamén foron recuperados polas propias familias, que foron obxecto de atención por parte da prensa, lugares que cambiaron, digamos, esa significación de ser lugares que metían medo a ser lugares onde se lembran a persoas, historias e culturas reivindicativas. Un deles, por exemplo, é o Cárcere da Coruña. O Cárcere da Coruña é un dos lugares de memoria máis significativos da cidade da Coruña. E esta fotografía corresponde a unha excursión que se fixo xa no propio período republicano de xente que foi a visitar aos presos do cárcere e fixeron unha excursión que viñan, creo que de por aí por Santa Lucía, e pasaron por varios sitios e fixéronse unhas fotos. Isto está publicado nunha revista de cultura xeral e mandaron as fotos da excursión como se fora unha excursión inocente, non? En realidad iban a ver os presos. E que estaba no cárcere, e esta é a foto que se fixeron diante do cárcere, na que hai destacados militantes da CNT, como é o caso, por exemplo, un deles que está aí máis ou menos no centro, non se ve moi ben, que é, claro, José Sendón, militante de Muros, que estivera emigrado en Estados Unidos, e ali foron porque estaban presos militantes sindicais por folgas, por movimentos reivindicativos, e incluso polo movimento insurreccional do ano 1933. Entonces xa daquela, digamos, merecía o cárcere da Coruña a memoria e ser lembrado por todas e todos. Pero tamén porque nos anos 40, e esta é unha foto de xente da guerrilla, non estou seguro, pero pode ser que este Amador Domínguez Pan, que era dunhas persoas que foi executada a garrote vil no cárcere da Coruña no ano 49 por actividades da guerrilla. Aquí hai guerrilleiros da zona de Valdoviño, por exemplo, xente de Ferrol. Esta foto de un deses militantes que estivo no cárcere, e como vedes tamén hai nenos. Era o día da patroa, que xa non me acordo cal é. A patrona da Merced, exactamente, que era o día que, como se celebraba eso, permitían entrar as familias dos presos. Entón entraban os presos e tamén entraban os fotógrafos, facían as fotos familiares coa xente que estaba presa no cárcere. Un lugar de memoria tamén que eu vexo que sigue en risco, non? Porque non se están definindo usos, non se está deixando que se perda e non hai un proxecto digamos, de sinalización do lugar, de ser un espazo que se recupere para a cidade da Coruña, no que poidamos entrar e que poidamos salir, non como pasaba noutros tempos, e que sirva para significar todo o que ali pasou. Porque tamén hai que lembrar, ademais, que hai un problema engadido para toda esta problemática de recuperación de memoria, que é a desaparición dos fondos documentais. Por exemplo, no que comentaba Rubén, pois hai moitas cousas que non están, outras que non se sabe se existiron, e, por exemplo, cando en unha investigación que patrocinou a Comisión da Memoria estivemos no cárcere da Coruña, que aínda tiñan ali a documentación, nos facilitaron unha documentación moi parcial do que eran os expedientes carcelarios, que poden dar moitísima información todavía sobre moitas cosas, sobre a xente que está en fosas, sobre xente que estivo presa, o tempo que estivo presa, o que ali lle pasou, sobre xente que morreu nos cárceres franquistas, sobre todo unha serie de cuestións que eu creo que sigue sendo importantes, digamos, seguir, digamos, avanzando, non? Tamén me chama a atención en estas tres fotos que vos ensinei do cárcere da Coruña, pois xente popular, xente dos barrios, pode ser incluso que algúns dos que están aquí estiveran aquí tamén algún, porque eran xente que por estar activa no período republicano, moitos deles pasaron pola cadea. Este tamén é unha foto do cemiterio da Coruña, dunha parte que non é moi coñecida, que é a parte do cementerio nazi, que creo que está agachada, non sei se se conserva tal e como está hoxe, pero está creo que pechada, pero tamén é importante lembrar quen era, como era aquel réximen, a quen apoiaba aquel réxime e, digamos, cales eran as súas amistades, neste caso, alemana e nazi. Outro lugar de memoria importantísimo é o da Campo da Rata, un lugar onde se producían fusilamentos masivos, como foi neste caso, que unha foto que se sacou parece ser clandestinamente por parte dun fotógrafo afeccionado da zona donde cando se estaba producindo exactamente un fusilamento, non se distingue moi ben na fotografía. Parece ser que era dun dos levantamentos que houbo no cuartel da Atocha ou outro que houbo despois nun cuartel de Intendencia, das tentativas de facer un contralevantamento militar, pois as persoas foron executadas e foi un escarminio colectivo e o fixeron aí no Campo da Rata, con público e con toda a parafernalia. Entón, como tamén foi o caso do cementerio do Val, da fosa que comentou antes Rubén, que foi un asasinato colectivo de 45 persoas que eran case todos militares da Mariña Republicana, ou, bueno, da Mariña, que non se sumaron ao golpe militar, que o resistiron e que foron executados, me parece que en dous tandas, a maior parte deles o día seguinte á Navidad do ano 1936. Co cal se estaba, digamos, a represión tiña ese sentido, non? Eu creo que é algo que se repite, que marca e quere remarcar digamos, a forza do réxime e a vontade de acabar coa resistencia, de acabar coa disidencia, por todas as formas necesarias, incluso asesinatos colectivos de xente que a maior parte de, por exemplo, no caso do Val ou no caso destes militares da Coruña, xente de 18, 19 anos que aínda tiñan toda unha vida por vivir. Tamén outro lugar do que tamén falou Rubén é o Portiño, de como unha xente que o único que querían eran fuxir da España chamada nacional, querían marchar en barcos cara a zona republicana ou cara a Francia, e foron ali, descubríronos, foron ali cercados, supoño que máis ou menos o caso sabedes como foi, foron ali cercados, algúns foron capturados e ao final me parece que foron máis de 15 persoas foron executadas a consecuencia destes feitos. A maior parte deles persoas que non tiñan responsabilidade política nin responsabilidade sindical e únicamente eran mozos militantes de organizacións de esquerda que ou ben querían escapar desa zona ou ben que non querían unirse ás forzas sublevadas e ter que ir á guerra a combatir contra xente como eles. Entón, no Portiño, pois, tamén digamos, se matou a xente tamén con esa vontade exemplarizadora. O Portiño foi obxecto de moitas actividades por parte da Comisión de Memoria Histórica da Coruña, se publicou un libro que non eu fun o coordinador e, digamos, coordinei o libro e fixen dous capítulos, pero tamén colaboran outros historiadores como Emilio Grandío, Carlos Velasco e Dionisio Pereira. Se fixo un monumento, se fixo un documental, eu creo que se fixo un cómic tamén, seguramente algunha cousa máis que me esqueza, pero ese tamén é outro exemplo de como un lugar que tamén pasara, digamos, do que non se sabía esa historia, pois agora xa hai ali un monumento que está palpitando sempre ali de día e de noite, chamando a atención sobre un feito que pasou nesta cidade e que creo que paga a pena lembrar. Tamén outro caso en lugar de memoria destacado, hubo moitos máis. Estuvo, por exemplo, eu tamén cumpre lembrar, por exemplo, os Stolpersteiners, que hai un creo que aquí diante, que son eses adoquíns metálicos que lembran as persoas asasinadas en los campos de concentracións nazis, que tamén hai varias persoas da Coruña, e un deles está aquí. Pois é outra forma de recuperar, igual que tamén se recuperou a casa da Museo de Casares Quiroga, aínda que a veces tampouco ten creo que un contido moi demasiado relacionado con temas de memoria histórica. Eu creo que sí que podía ser un lugar onde houbera unha presencia máis forte, máis constante e máis activa daquela memoria. Pero outro lugar, como vos decía, que foi tamén importante, foi o barrio das Atochas, que foi un lugar onde xa desde o mesmo golpe militar a xente que conseguiu fuxir da represión estaba agachada e sobre todo recollida por mulleres que apoiaban a estes fuxidos, estaban ali e estaban ademais conspirando, tentando de algún xeito organizar un contragolpe, non? Eses movimentos das juventudes libertarias nos cuartéis, pois en parte estaban relacionados con estes grupos que eran xente que xa eran activos sindicalmente no período da Segunda República, incluso antes, xente que viña con moita experiencia, como por exemplo era Jaime Baella, que era valenciano e estivera emigrado en Cuba, ou Antonio Furnerakis, que era griego, pero estivera en Argentina, estivera en Bolivia, estivera en Uruguai. Antonio Furnerakis era famoso porque en Argentina, nos mitins que había contra a execución de Sacco Vanzetti, pois el se colgaba nun árbol encadeado e empezaba a falar, digamos, a favor de que fora conmutada a pena de Sacco Vanzetti, e querían sacalo do árbore, pero como estaba todo enganchado, pois non podían, e se fixo famoso por iso. El chegou aquí despois. expulsado do Uruguai e foi un desas persoas que estaba activa neses grupos que estaban no barrio das Atochas. No barrio das Atochas, o que pasa é que ao final as pesquisas policiais consiguen descubrir a xente que estaba agachada e creo que en agosto do 37, cando se producen varios asaltos a casas, matan a maior parte das persoas que estaban ali. Algúns que non os matan os pasean posteriormente, matan a varias das mulleres que os tiñan recollidos, como Alicia Dorado ou María Otero. Outras escapan, como é o caso da muller que está á dereita, que é a Corales, unha muller que... Sí. Ah, carai. E é Consuelo Meitín, que é a da esquerda. Sí. Pois é un barrio que está reivindicado, agora hai actividades case todos os anos organizadas por Refuxios da Memoria, que lembra a historia daqueles homes e daquelas mulleres que durante bastante tempo aínda mantiveron a resistencia contra o golpe militar. O tema da muller tamén nos leva a unha reflexión que xa é final sobre a necesidade tamén dunha memoria crítica. Non todo foron cousas perfectas no período republicano ni naquela xente. Había unha participación da muller que era aínda pequena, que estaba crecendo e que era moito maior que da que había, por exemplo, en organizacións da dereita, pero aínda era pequena, tampouco había unha preocupación polos dereitos das persoas LGTBI. Entón, sí que cumpre a veces facer esa reflexión sobre temas que forman parte desa memoria e que nos indican pois que todo aquelo que pasou, que había unha cultura rebelde e reivindicativa que existía na cidade da Coruña, pero que era aínda mellorable. E entón, eu, polo menos, nos traballos que eu fago, o que creo que me vale, me dá un pouco de forza para traballar neses asuntos, é sentir que me podo identificar con persoas que durante algún tempo fixeron cousas boas pola sociedade en xeral, que traballaron colectivamente e que con erros, pero tamén con moitos acertos, pois conseguiron cambiar cousas, non? Conseguiron a xornada de 8 horas na cidade da Coruña nos principios do século XX, moito antes que noutros lados. Penso que, digamos, tendo como referente esa memoria, aínda hoxe poderíamos tamén conseguir moitas cousas. Entón, para iso, penso que os lugares de memoria deben ser lugares de memoria viva e de memoria recreadora, ou non recreadora, sino revitalizadora dunha sociedade como é a da Coruña, que ten esa memoria tan potente e tan importante como foi esa memoria. Moitas grazas. Bueno, pois podemos agora ter unos minutos para preguntas, algún tipo de intervención, preguntas aos relatores que sí. Mira. Gracias aos dous, foi un espectacular disertación dos dous. A mí gustaríame falar, bueno, preguntar, un momento falábamos sobre José Boedo, e tardouse realmente en identificar onde estaría José Boedo. José Boedo se sabe máis ou menos de que momento desapareciu. Con el desapareceron tamén moitísimos outros rapaces do El Resplandor del Abismo, que é algo que deberíamos de reivindicar, que estuéramos tamén como lugar de memoria. Falas da Silva, Eliseo, e realmente cando estuéramos na Silva, cando fóramos os roteiros, estuéramos ali con Antón Patiño. A casa era de Antón Patiño e evidentemente é das casas que por desgracia vai acabar desaparecendo. Sigue estando ali, pertenece á familia dos Patiño, que viven ahora en a zona preferentemente de Vigo, e realmente é un lugar de memoria dos que representa a Silva. A Silva, igual que as Atochas, son dos lugares fundamentales na represión da Coruña. Por eso, bueno, lémbrome de Boedo, pero, bueno, evidentemente sobre eso. E hai un lugar de memoria tamén que me parece indignante que todavía siga o se día así, que falará hai tempo con o anterior concellal de Cultura, de Memoria Democrática, e é donde apareciu o cadáver de Luís Suici, e foi na entrada de Comeanda. Por desgracia, hoxe día, o que hai ali é un caldeiro de lixo. Diseño 20.000 veces, por favor, non é normal que nun espacio de memoria, que debía ser un espacio de memoria reservada para, igual que fai os pequenos lugares onde se pon unha peciña para indicar que ali en esa casa vivía unha persona que pasou polos campos de concentración nazi, a Coruña debía respetar realmente os lugares de memoria tan fundamentales que temos, desde, por suposto, que falas do Portiño, por suposto das Atoxas, por suposto do cárcel e moitísimos moitos máis, pero tamén os lugares de memoria onde mataron a xente, onde apareceu a xente asesinada, sobre todo xente moi representativa da cidade, que pode ser Luís Suici. Entón, eses lugares de memoria debían de estar respetados por noso Concello. Gracias. Sí. Eu quería facer unha pregunta. Como podía facer eu, porque a mí mataronme a meu abuelo, meu tío, aí nos fusiláronos aí na torre. Enterráronos no cementerio, parece ser, da Coruña. Eu, hai cousa dunhos anos, dixen, bueno, quero saber por que mataron a meu abuelo e máis a meu tío. Meu abuelo era militante da CNT. Como se chamaba? José Garrido Pasandín. Mataron a el e máis ao fillo, Eduardo Garrido. E me dixeron, no, eso é moi difícil de... Porque eu pidín a documentación toda de por que o mataron. E por todo eso a Madrid. E ao final me mandaron, dicen e contradícense, e despois, como ben dicía usted, que morreron os dous na cárcel por un edema pulmonar. E daquela eu fixen outro escrito que quería que a ver se me podían entregar os corpos e tal. E dice, sí, pero eses fueron enterrados, sí, aí en San Amaro, pero es muy difícil porque el cementerio de La Coruña tuvo muchas reformas y seguramente ya hayan construido sobre esas tumbas. Señor, pero si construyeron sobre esas tumbas, os restos habría que sacalos. Eh? Se non poder dalos. Daquela, outra vez, preguntando outra vez aí na Capitanía General, dixéronme, sí, pois hai unhas tablas aí con as pedras, a ver si están aí escritos e tal, eu fun así, están aí escritos, e podenlle levar ali unhas flores, e dixen, ah, me vou levar ali unhas flores, eu que quero é telo e poder leválos ao fillo, pa xunta a nai, e ao meu abuelo, pa xunta a miña abuela. Por eso, hoxe, me enterei que había isto e dixen, vou ir ali a ver se me dan algunha pista donde eu poda ir tirando desto, porque me gustaría leválos vale, porque despois todos os outros tíos que quedaban tiveron suerte que se deron mal falados se vos pés e marcharon, un para o Brasil e outro para o Uruguai, e o outro anduvo escapado toda a vida hasta que veo isto de uns anos antes de Pedro Sánchez, cando isto enfriou moito, o Pedro Sánchez, perdón, Felipe González. Despois, claro, desde que quitou eso Felipe González de darlles unha paja a esa xente e tal, porque un deles de meus tíos colleuno loitando con Franco. E ese non se puido. O outro, o que fusilaron a canda meu abuelo, ese veu de permiso e quedou. E despois colleron con meu abuelo. Pero este, como estaba, bueno, loitando con Franco, tiña. Non sei que tuvera nunha rodilla e tiña unha paga. E estaba cobrando unha paga. E uns anos despois da guerra iban cobrar ele e máis outro señor dali de Oleiros que sempre iban xuntos. E un día meu tío gustaba ir moito ás feiras e non foi, dixolle: "Miúdo, hoxe non vou a cobrar contigo, xa irei outro día", tal. E o outro foi, e o que lles pagaba, dixo: "O Garrido non veu contigo". E dixo: "No". E dixo: "Bueno, pois dille que se o ves", foi unha boa persona, o meu dos malos, "se o ves, dille que non veña e se pode que escape". E marchou para Montevideo hasta que veu Felipe González e veu pa aquí e depois ainda lle tuveron que devolver algúns cartos dos que tal. Pero eu que quería a ver se podía recuperar eses dous corpos. Usted se acorda máis ou menos en que fecha o mataron? Ou que mes? Ou? Si, eu teño documentación toda que me mandaron Vale. que lle la podo facilitar. E que a mí me soa Espasandín, soa o meu nome. Garrido Ahora mismo non o sei de memoria, pero estaba Encarnación, non me acordo os apellidos dela, que foi a que os guardou máis tempo, e máis a hermana. De Cambre. De San Pedro. De San Pedro. Vou non mirar aquí porque pode que este aquí e se non, de todas maneiras logo quedamos e Sí, pois quedamos. Paso che o meu teléfono, ti me pasas o teu e Lle miramos. traio a documentación que me mandaron todo un sobre un tocho que quedei asustado, o sea, impresionado, que non pensei que me mandaran. O mesmo chaval que estaba aquí na, como lle chaman, eu chamo Capitanía General, pero ten o nombre este de como memoria histórica ou algo así. Sí. O mesmo chaval que dixo: "Che vou facer eu unha documentación e che vou mandar, que a min tamén mataron o meu abuelo". Eu creo que eles foron pai e fillo, foron condenados por un consello de guerra. Entón, pode ser que no consello de guerra de algún dato do lugar de enterramento, aparte do dato que poida aparecer a Rubén. Porque os enterraron. Entón, claro, a ver si entre todos podemos axudar e encontrar. Sí. Pero, bueno, eu teño a documentación toda que me mandaron de cando os colleron, hasta os cartos que levaban, e todo. Pois meu abuelo aqueles días viñera á casa do cuñado, a Oleiros, eu vivía na Jandra. Pois despois entonces tanto Eliseo como Rubén, pásanlle, quedan con eles os datos e a ver que se pode hacer e que se pode localizar. Sí. Es todo muy triste, que tanta gente que murió. Y de otra, en La Coruña habrá también fosas comunes de sacerdotes, porque decían que había muchos que mataron, bueno, me lo dijeron, ¿no? Mucha gente. Sacerdotes que murieron muchísimos y que los echaban en fosas comunes también. Y aquí en La Coruña hay también de fosas de sacerdotes. Que eu saiba, en Coruña non hai ningunha fosa de Que ningún murieron sacerdote. Muchísimos, sí. Aínda así, en Ferrol hai dous. Matías Usero Torrente, que fora un señor que fora crego e se quitara de cura e era socialista, e despois republicano, que o mataron a ditadura franquista no ano 36. E estaba tamén o crego de Ares, perdón, de Monfero, que foi paseado tamén porque parece que non lle quixo entregar a recaudación das festas a uns falanxistas. Ah, non E tamén sei, non foi sei. asesinado. Despois sí que hai un morto, un cura na banda da dereita, que era un crego de Ares que se refuxiou no Pazo do Piñeiro, que é un pazo que había ali, e que cando foi o golpe militar, pois houve un enfrentamento entre xente de esquerdas e a xente de dereitas que se fixera forte no pazo, e morreu ese crego con un dos donos do pazo. E que eu saiba, foron os únicos casos de sacerdotes asasinatos ou mortos. E, tempo había en Lugo ou en Pontevedra. Pode haber algún outro sacerdote que morrera no tema da guerrilla, que cando foi, digamos, os anos da guerrilla, pois foron asasinados algúns cregos. Por exemplo, o crego de Bisuña, no Courel, eu teño constancia de que estaba organizando un somatén, un grupo armado, para enfrentarse á guerrilla, e entón a guerrilla se adiantou e o asasinou. No período da Guerra Civil aquí, todo o goberno que mandaba aquí era os militares. Entón aquí non houbo represión sobre sacerdotes, e no período republicano tampouco. Si se queimaron igrexas, a de San Pedro de Nós, se queimaron, se tiraron cruceiros, se fixeron cousas, actividades anticlericais, pero asasinatos de cregos eu non teño ningunha constancia deso, creo que non existiron. Ai, pois eu oí moitas veces, pero bueno, quería saber se en Coruña tamén había. Sí. Algunha pregunta máis? Algún tipo de intervención? Ai. Bueno, decía Eliseo a importancia que ten a historia, non? Entón, imaginemos que, relacionado con esta recuperación da historia, que estudiantes de secundaria, desde os 12 anos, e tamén os dos bacharelato hasta os 18, imaginemos, bueno, pues que eses rapaces pues están recorrendo estos lugares da memoria, ¿no? O cementerio, que es, con todo detalle que de Rubén, o que dixo Eliseo, de lugares de memoria. Pero claro, este imaginemos non é unha cosa que se poda facer, sino que agora mesmo é unha cosa que debemos facer, por lei. Claro, isto é unha cosa nova. É dicir, que a lei de memoria democrática di que nos currículos escolares hai que introducir dentro dese currículo o que foi a represión na dictadura, os lugares de memoria. E entón, eso é un mundo que está aberto. Os concellos, mañán mismo, digo, os gobernados pola esquerda, como é o caso da Coruña e Santiago e Pontevedra, poden mañán promover e facer unhas guías para recorrer estos lugares de memoria e explicar o que foi a represión en todos estos concellos. E o mismo as diputacións. Imaginemos que dentro de horario escolar se organizan tamén roteiros por esos lugares da memoria que acaban de decir. Bueno, pois isto que hai uns anos pois parecía unha cosa pois, que ninguén se pode imaginar, pois está aberto, e entón eu penso que é unha faceta nova que hai que aproveitar e hai que exixir que se desenvolva isto, non? Moi ben. Algunha pregunta máis? Bueno, pois nada, por último, pois esta sería, digamos, a última xornada que destas tres que fixemos, tanto sobre simboloxía, sobre os lugares de expolio e agora a represión. Quería informaros que o día 30 temos un roteiro da comisión ás 12 da mañán, que sale da praza de Porta Real, e que recorreremos e daremos información sobre tanto da Casa Cornide como da simboloxía franquista, como lugares de represión, como pode ser, por exemplo, o cuartel da Tocha, e tamén falaremos do caso das Atochas e de todo os sucesos que ocurriron ali. Que? Ah, sí, bueno, tedes aí as fichas tamén para haceros socias, un momento así de publicidade tamén, son 24 euros o ano. A forza que temos a Comisión de Memoria Histórica, que levamos aquí 20 anos, é precisamente a forza precisamente dos seus socios, non? E entonces pois, necesitamos cada vez pois máis xente que se una, porque vemos que é tremendamente necesario. Inda temos un déficit moi democrático moi importante na nosa sociedade, todavía hai temas que son tabús, é necesario, sobre todo na época na que estamos, que todas estas cosas se falen, e que se falen con normalidade. E entonces, pois, que creo que as asociacións memorialísticas son máis necesarias que nunca ahora mesmo. E bueno, e todas estas necesidades que ten a xente, tanto de buscar a súa familia como de informar a xente xoven, pois son tarefas que temos que estar aí presionando para que tamén as administracións e a sociedade as demande, non? Entonces, pois bueno, moitas gracias aos ponentes polo seu traballo, moitas gracias a vos por estar aquí, e tamén ao Circo de Artesáns, que temos aquí o privilexio neste sitio tan importante, bueno, tamén tan significativo, verdad, para a memoria da cidade. Claro, e o Concello da Coruña, por suposto. Muchas gracias.